Benvidos e benvidas ao 11 galego da xornada, a sección que máis durou en Fica coa bola sen ningún tipo de dúbida. E para que sigamos traendo 11 galego da xornada, como reiteramos sempre, precisamos da vosa axuda, sobre todo en categorías como a preferente ou como a terceira división. As vosas achegas son imprescindibles porque nós non podemos abarcar todo. Esta fin de semana estivo marcada pola xornada entre semana na primeira división. Fixemos unha votación tanto en Twitter como en Instagram e decidíchedes que incluíramos. A única vitoria galega na primeira federación foi a do Racing de Ferrol, o mesmo con esa badalada do Arenteiro no Espiñedo contra o Salamanca, 4 de 8 empates na terceira federación e comezaron todos os grupos na preferente. Así que, intro curtiña, xa non me enrollo máis e imos coñecer os 11 futbolistas elixidos esta semana. Fica coa bola presenta 11 galego da xornada. Pues creo que o 5. De novo, liña de 3 en Fica coa bola, con 2 carrileiros, 2 no medio e 3 arriba, 5-2-3. En a portería, Ian Mackay, o coruñé... Ah, non, esta semana non. Foi a costume. Falábamos desa xornada entre semana na primeira división e precisamente na primeira vitoria do Celta na temporada tivo un papel diferencial Matías Dituro, terceiro penalti atallado dos 4 que xa lle tiraron esta temporada. Ten o récord en temporada regular, 7 de 8 en 2014 coa Aurora, cando xogaba en Bolivia. O colexiado que sinalou un penalti por mans cando Panamán a de Roger un intre antes. Chama o VAR para que vexa a xogada, pero non lle poñen as imaxes desa man de Roger. E o árbitro, cos seus dous ovos ben postos, ratifícase. Dituro, que remata salvando o Celta unha xornada máis. Teño que recoñecer que eu era dos escépticos coa fichaxe de Dituro. Rubén Blanco sempre me gustou moito e me parecía que tiña que ser o porteiro do Celta. Pero é que o meta arxentino viu precisamente para isto, para darlle puntos ao Celta, e iso é o que está facendo este especialista, o novo Diego Alves, na pena máxima. Outros porteiros destacados, tivo moi ben Iván Villar, moi ben Gianfranco Gazzaniga na vitoria do Racing de Ferrol, ou o ex-youtuber, fotógrafo e mellor porteiro Diego Pousa, do Cultural Areas. Pero leximos a Dituro porque se o Levante chega a marcar ese penalti, todos coñecemos como ía rematar a historia para o Celta. No lateral esquerdo, Angeliño fixo un partidazo con asistencia incluída na vitoria 6-0, creo, na vitoria moi contundente do Leipzig. Pero algo máis preto, temos a Mota das Pontes, Álex Cabarcos. Todos sabemos que o Somozas ten un absoluto equipazo que apetrena ascenso, que logo nestas categorías nunca se sabe o que pode pasar. Pero Santi Gegunde, Marcos Álvarez, por suposto Pablo Rey ou o propio Álex Cabarcos son futbolistas chamados a ser absolutamente diferenciais na terceira, e demostrárono unha semana máis, e iso que o Silva recortou diferencias e meteulles o medo no corpo. Pero o Somozas levou a vitoria finalmente 3-2. E diredes vos, e que fixo Álex Cabarcos? Pois participar nos 3 goles. No primeiro, incursión pola esquerda, cede para Gegunde, deixadiña para a chegada de Cañi en segunda liña e para dentro. No segundo, asistencia, outra xogada na que pisa área, pase da morte e gol de Gegunde, que evidentemente tamén podría ter entrado porque fixo un auténtico partidazo. E no terceiro, protagonista de novo no inicio da xogada para ceder a Gegunde e asistencia de Santi para o terceiro gol do Somozas, obra de Pablo Rey. Álex Cabarcos, home chave na vitoria dos de Marco Roca. Liña de centrais, na esquerda, David Castro. O Racing de Ferrol colleitou a primeira vitoria a domicilio, a segunda na temporada. Non foi o mellor partido en canto xogo, e ademais tiveron que lamentar unha nova lesión, a de Álex López. Por favor, que lles arreglen o campo xa. Pero resistiron en defensa, e con dous chispazos en ataque, levaron os 3 puntos de Zamora. No aspecto defensivo podemos destacar a calquera dos dous centrais, tanto Quique Fornos como David Castro, estiveron magníficos. Solventaron o perigo que xeraron os locais, e entre eles e un gran Gazzaniga marcharon a Ferrol sen recibir gol. É certo que o de Cuntis comezou algo precipitado en saída de balón, pero foi quen de repoñerse e co paso dos minutos foi mellorando no partido. Cunha gran segunda parte, pechou unha boa actuación que o catapulta a este quinto 11 galego da xornada. No centro da defensa, un histórico 38 anos e quinta temporada no xuvenil de Ponteareas, primeira con eles na terceira división, logo de 8 co Rápido de Bouzas. David Portas. O xuvenil de Ponteareas tombou 2-0 ao Racing Vilalbés. Coa axuda,
como case sempre, ou sempre, de Antón Vieites, falamos cunha persoa directamente implicada no equipo. Non imos dicir nomes. Destacounos o partido de Rubén Besada e do propio David Portas. E non é para menos. Mirade que golazo co que abriu o marcador na saída dende o curruncho. Carameliño de Chema García e remate inapelável de David Portas. Echaron o partido os de Lino Estevez co segundo gol, obra de Telmo. 7-9 e coidadiño co xuvenil de Ponteareas que comezou moi ben a temporada na Terceira Federación. E pechando a liña de centrais, Germán Novoa, do Arenteiro. Pero certo é que podería ter entrado calquera dos centrais nesa tan mítica liña de tres dos de Fran Justo. Tanto Vitra como Portela e o propio Germán tiveron unha actuación moi destacada nesa pedazo vitoria, a primeira na segunda B 32 anos despois, ante todo un Salamanca UDS. Intensos en defensa, sen deixar respirar os dianteiros impedindo que se xiraran. Gran partido dos tres centrais do Arenteiro. Os de Fran Justo foron quen de desactivar un equipo que xa viña con falta de gol en horas baixas a pesar do seu enorme potencial, e souberon aproveitar unha das súas señas de identidade, agardar polo momento xusto para liquidar o encontro. Encantoume unha semana máis Álex Fernández como compás no medio campo, incluso chegando dende segunda liña, pero outro destacado do Arenteiro é Víctor Eimil. Xa o mencionamos varias semanas, un futbolista que leva 2 anos petando portas e que ten un gran futuro por diante, e ademais marcou cunha gran volea o único tanto do partido. A importancia dos carrileiros neste Arenteiro de Fran Justo é vital. Centro dende a esquerda e remate de Emil dende dentro da área, para que vexades ata onde chegan os carrileiros neste equipo. A liña de 3 permítelles ter 2 auténticos foguetes nas bandas. Primeiros 3 puntos e primeira aparición do Expreso de Vilalba, do Correcamiños, e tamén dun gran Germán Novoa. No centro do campo podería estar Pablo Antas, que volveu facer un gran partido co Compostela, pero ao final, primeira titularidade de Nico González co Barça e primeira aparición no 11 galego da xornada do fillo do mítico Fran Oneno. Vitoria moi contundente e cómoda que precisaba o Barça, nun 11 cargado de canteiráns, e no que a mellor noticia, xexas do equipo que xexas, foi ese gol de Ansu Fati, que volvía a un campo de fútbol moito tempo despois. Temos un vídeo que vos deixo por aquí arriba analizando cun gran amigo e culé, a Nico González. Estivo ben no que mellor se lle dá. Moi boas lecturas tanto para mover o balón como na recuperación, e moita personalidade cando tivo que conducir e protexer. Aínda que, como lle pasa aos mediocentros en moitas ocasións, pode que o seu partido pase un pouco desapercibido, o certo é que acertou en todo momento, un dos futbolistas galegos máis prometedores. Bueno, estou vendo que este é un 11 moi ofensivo, salvo a liña de 5, con eses dous carrileiros é un 11 bastante ofensivo. Enganchando cos tres de arriba nese centro do campo, temos ao mago de Redondela, Mateo Míguez. O Coruxo mereceu a vitoria contra o Real Avilés en Pardellas. O partido rematou cun empate a nada, pero os vigueses tiveron oportunidades a esgalla. É certo que na primeira parte eles tamén as tiveron moi claras, sobre todo coas incursións dun gran Cédric pola banda dereita, pero tamén Silva e Alex Ares tiveron moitas opcións de abrir o marcador. E a segunda parte foi un monólogo do Coruxo, incomprensível que non rematara levando a vitoria. Tivo máis de 5 oportunidades claras, 3 mans a mans, como dicía Gonza, cando non quere entrar non entra, pero este partido ten que ser a liña a seguir para o Coruxo. E precisamente no cambio de dinámica do Coruxo na temporada, vai ser absolutamente capital a recuperación de Mateo Míguez. A súa segunda parte é un absoluto recital de key passes, como diríamos de Mr. Underdog. Deixou ata 3 veces completamente só a Borja Domingo con envíos de moitísima calidade, a que atesora. Non foi o día do ex Ourense Clube de Fútbol, e o partido rematou a ceros, pero Mateo deixou mostras en par delas do que pode aportar ao Coruxo se lle respetan as lesións durante a temporada. No extremo esquerdo, Bruno Vasconcelos, Bruniño. Quinta temporada no Cultural Areas para o extremo de São Paulo, que liderou a abultada vitoria do conxunto de Daniel Fernández na segunda xornada do Grupo Sur Subgrupo B, da Preferente. Na primeira gañaran 3-0 Berín, en esta 0-4 contra o polígono de San Ciprián. Bruniño marcou o primeiro en ambos partidos, e esta semana fixo tamén o terceiro. Mencionábamos antes na portería a un Diego Pousa que leva 2 semanas consecutivas en recibir gol, e tamén hai que mencionar a Bruniño no ataque. Boa vitoria, ollo con este equipo, moi boa pinta. No extremo esquerdo tamén podería ter entrado Figu, do Boimorto. Seica meteu un golazo e desequilibrou o partido. Xa nos contarán máis os amigos de Non Vale Furar, que para iso foron. E no extremo dereito, aínda que realmente moveuse por todas as zonas do ataque, Antón Escobar, o ex do Polvorín, ten que ser un dos xogadores
debes a ter en conta neste Bergantiños de Lemos na Segunda Federación. Pontevedra e Bergantiños enfrontábanse nun derbi galego de necesidade, polo mal comezo de ambos. Na primeira parte o Pontevedra foi mellor e un gran Santi Canedo posibilitou o 0-0 a descanso. Nada máis comezar a segunda parte, Yelko Pino pisa área, derríbano e Charles transforma o penalti. Ring ring a Belenda faría o segundo nos mellores minutos dos granates, onte de azul escuro, pero os locais, co alento das Eiroas, non lle perderon a cara ao partido e remataron conseguindo empate nos últimos 10 minutos. E aí Escobar foi definitorio, con dúas cacholadas que deron un puntiño con sabor a vitoria para os de Carballo. En a punta de ataque, finalizando este quinto 11 galego da xornada, podería estar por suposto Primo ou Iago Blanco, do Atlético Arteixo. As seis últimas temporadas na terceira división, co Vilalbés, Bergantiños, Laracha, Ude Ourense e Somozas, e vai ser sen dúbida un dos xogadores chave na Preferente Galicia. E comezou a temporada demostrando con dous goles na vitoria do Arteixo 4-0 ao Puebla. Pero no dianteiro centro decantámonos por José Lu Gómez. O final por José Lu Gómez. Aínda que estivo de actualidade por algunhas críticas de seareiros do Racing de Ferrol e tamén por uns chíos polémicos sobre certos colectivos do ano 2012, por certo, cando xa tiña 26 anos, en fin, que o faga mirar, e que lle obrigaron a pechar a súa conta de Twitter, porque evidentemente é moito máis fácil facer iso que responder e que asumir os erros que tiveche no pasado. Dentro do campo, Joselu e Joselu, a clase e a calidade non a perde. Xa falamos do partido do Racing, moito máis efectivo que dominador. En esa efectividade, Joselu deulle os 3 puntos aos de Cristóbal Parralo. Xogada aislada, Eber gaña o choque, desoriéntase e perde a bola de vista, pero en canto recupera a estabilidade, envía un balón perfecto para o de Ribeira, que logo dun control orientado magnífico bate polo pau contrario ao guardameta do Zamora para anotar o único gol do partido. A outra clara do Racing foi o gol anulado a David Rodríguez. En ese senso son dous dianteiros moi similares, apenas recibiron balóns potables en ataque e aínda así, con moi pouco sacaron petróleo. E por iso, malia o extra deportivo, Joselu pecha este quinto 11 galego da xornada. Nada máis, agardo que vos gustara, like, suscripción, campaniña para que vos avise de todos os vídeos que subimos. Grazas por velo ata o final e ata o luns que ven. Maldita mosca, maldita mosca.